Ourense, o seu concello natal, Pontevedra, onde exerceu a súa vida pública, e Poio, onde residiu, e donde aos 33 anos lle arrebataron a vida e o convertirían en símbolo e en exemplo do traballo incansable e da entrega total por Galiza. E agora, ten a palabra Isabel Pérez, tenente alcaldesa de Ourense e a día de hoxe alcaldesa en funcións. Moi bo día a todos e a todas. Neste 17 de agosto que conmemoramos o Día da Galiza Mártir, onde Bóveda é a figura homenaxeada, os concellos de Ourense, Pontevedra e Poio rendimos homenaxe a unha figura imprescindible na nosa historia. Para min é un honor representar o concello de Ourense, concello natal de Bóveda, onde cada 4 de xullo conmemoramos a data do seu nacemento. Bóveda é, sen dúbida, a figura máis importante, non teño ningún medo a decilo, da nosa cidade. É o noso fillo predilecto máis enlleiro, e por iso Ourense necesita reivindicar a figura de Bóveda, como facemos, como vos digo, sempre que coincide coa data do seu aniversario. E se me permitides, se vou a utilizar hoxe as verbas de outro ourensán, do que tamén celebramos o centenario, Celso Emilio Ferreiro, como homenaxe a Bóveda, que escribiu un poema en Caracas, en xullo de 1971, baixo verso de César Vallejo, "Ya va a venir el día, ponte el alma". Celso Emilio, homenaxando a Bóveda, escribiu o que segue: "Ti convocache o día dende a tebra, amigo morto polo ferro airado. Cando chegou Caín, cando a pavura cubriu de noite o pobo sin guieiros. O día vai vir, poreime a alma, mas non me esquecerei das horas torvas, cando o terror e o sangue, cando o medo, cando a traición venceu, cando a carraxe, irmán maior, sacrificando a sombra. A nosa briga é seguir os pasos, mas por outros camiños que non leven os bosques de supricios, as selvas dos coitelos afiados, senón as terras outas onde temos a casa vinculeira. O día xa está pronto, alma que agardas, faite bandeira, berra o teu dereito a ser estrela, cando os tempos cheguen, cando as gaitas triunfais soen nas rúas, cando a irmandá, cando a teigada artesa, cando os homes da terra sexan río de libertad, cun gran cachón no medio, cando todos os nenos de Galiza sepan por que mataron a Alexandre Bóveda, esforzado amadís, capitán noso. O día vai vir, poñamos a alma". Moi bo día. Palabra agora Miguel Lores, alcalde de Pontevedra. Moitas grazas, familia Bóveda, autoridades e representacións, amigas e amigos. Como todos os 17 de agosto vimos aquí diante deste monumento que o Concello de Poio fixo a Alexandre Bóveda para homenaxealo, e vimos para homenaxealo porque Bóveda era un nacionalista convencido e practicante. Bóveda foi quizá, bueno, probablemente unha das persoas que aportou ao nacionalismo unha serie de conceitos económicos, teóricos, que hasta ese momento probablemente eran máis ou menos intuitivos, que a pesar da súa corta idade realmente xenerou ese corpus teórico fundamental para o crecemento do nacionalismo. As súas teorías están plenamente vixentes. Parece mentira que sigamos aínda hoxe a falar de autonomía fiscal, sigamos a falar de banca pública,
sigamos a falar de que os impostos a nivel de Estado ou a discriminación que sofre Galicia a respeito do Estado español, que aporta máis do que o Estado nos aporta, polo tanto, creo que é imprescindible poñer en vixencia o seu legado teórico e tamén o seu compromiso personal con Galicia, mesmo hasta poñer a súa vida en defensa dos intereses do país, non? Él decía, non hai autonomía política sin autonomía fiscal e financeira, e eso foi precisamente o que levou a defensa dos seus principios a que o asesinaran, non? Polo tanto, eu creo que hoxe a mellor homenaxe que lle podemos facer a Bóveda é defender as súas ideas que están plenamente vixentes, incrementar a base social do nacionalismo, conseguir que se vayan dando pasos a prol desa soberanía económica, financiera e política necesaria para que Galicia sea algún día soberana, non? Esa é a nosa responsabilidade e eu animo-vos a todos a traballar nesta línea, porque así estaremos cumplindo os desexos de Bóveda e terá sentido o sacrificio que fixo polo noso país. Moitas grazas. E agora o alcalde do Concello de Poio, Luciano Sobral. Bo día a todos e a todas. Querida familia Bóveda, compañeros e compañeiras, deputados autonómicos e representantes dos concellos aquí presentes, para min é un placer, por suposto, un ano máis que estar hoxe aquí con vos e poder compartir un día tan importante para Galicia como é o día da Galicia Mártir, que recordamos non só, por suposto que sí, a figura de Bóveda, pero tamén todos aqueles homens e mulleres que ao longo da súa vida deron todo por este país, deron todo por a nosa nación, por Galicia. Posiblemente hoxe, máis que nunca, sea necesario reforzar ese esforzo. Posiblemente máis que nunca hoxe, en vista dos ataques que está a sufrir dos grupos españolistas, básicamente, por suposto, do Partido Popular, en contra de todo o que significa nacionalismo, en contra de todo o que significa cultura galega, idioma galego, os dereitos nacionais que ten este país, máis que nunca é necesario non arrugarse. É máis que nunca necesario ir coa cabeza erguida defendendo a nosa patria, defendendo a nosa cultura, porque só desde o nacionalismo podemos conseguir que este país avance. Só desde o nacionalismo debemos de enfrentar todos aqueles ataques que están facendo ao noso povo. Chámese as preferentes, chámese o naval, chámese a caixas, chámese os nosos recursos naturales, os pesqueiros. Todos os ataques que está a sufrir desde a dereita, desde o españolismo, só terán resposta desde unha organización nacionalista como é o Bloque Nacionalista Galego. Só eso é posible se nos unimos e conseguiremos o triunfo, porque eso é, como ben decía Miguel, o que Bóveda deseaba, porque é o que Bóveda quería. Bóveda non pode quedar no olvido, nunca. Mentre existan homens e mulleres que pensen como él, deberemos reelo, deberemos pensar o que él estuvo dicindo, o que él nos estuvo dicindo, homens como él, como Castelao, e todos aqueles que ao longo da historia pelexaron por este povo, non poden quedar no olvido. E estou seguro que aquí está esa semente que Bóveda deixou. Por tanto, ainda a pesar de todos os atrancos que nos poñan, o triunfo será de Galiza, o triunfo será do Nacional de México. Moitas gracias. E agora, en nome da familia, temos a Amalia Bóveda. Bueno, pois... Os volvo a dicir, como todos os anos, que moitas gracias a todos, todas, que estades aquí, porque hoxe é un día difícil que calenturiento, o sol dá fastidio un pouco, pero bueno, o facedes en honor a unha persoa que lle tedes moito cariño, a unha persoa que, por desgracia, eu non pude coñecer porque non me deixaron
Eu este día ainda estaba no ventre de miña nai, nací 5 meses despois. Non puden ter a sorte de ter un pai de que me collera no colo, de que me diera un bico, pero teño a sorte de toda esta xente que se acerca a nós e nos, nos quere, e nos abraza e nos di que Bóveda quen era. Así sabemos que noso pai era unha gran persoa, pero como noso pai, outros moitos que non están escritos, que aínda non se sabe, moitos mártires temos en Galicia, Bóveda porque significou, pero os outros, aínda outro día estivemos en Cerdedo, todos estes que han dado a súa vida por a nosa Galicia que se está quedando soa, sin nada, porque eu me vivo ahora un pouco no rural, dame moita pena ver todo aquelo, os montes, baldeiros, aquelo cando eu cheguei ali que era unha preciosidade todo verde, ahora todo é monte, monte, monte. Por que non podemos sacar fruto da nosa Galicia, como decía meu pai? Temos que arrimar todo o hombro, eu xa podo pouco porque xa son maior, xa non podo esconder meus anos, que dentro de pouco son 76, pero bueno, mentras poida, aquí estarei, aunque este ano estou un pouco triste, porque tamén falta unha persoa moi importante, moitas veces non viña connosco, pero era a que nos empuxaba, a que nos axudaba, a que aglutinaba a toda a familia alrededor dela, miña irmán Loli, que se merece tamén, que aunque non estea en persona, estará con o pensamento entre nós. Moitas gracias a todos e moitas gracias por todo o que facedes por nós. Por ahí, sí, esa minería.